María, estou vendo que está ben isto do cómic para maiores, sí, non? Está ben. Home, neste caso é unha obra xa moi coñecida, pero o mellor seguro que hai xente que aínda non a leu. E se si non leu, mellor lle custa máis lelo porque o tipo de novela, bueno, vamos a decir, vamos eh, a dicir eh, de que enséñalo, que a eh, La casa de la Troya, pero é unha adaptación ao cómic de Jaime Asensi, e o mellor hai xente porque moitas veces este libro a ver foi escrito no 1915 é unha novela pois, pues, bueno, que transcorre iso a finais do 1800, principios do 1900. O mellor a xente di, uff, pois pues, este tipo de novela vai me costar lela, costar. o mellor uh -huh. o tipo de... Pois pues, en cómic sempre resulta moito máis fácil, non? Uh -huh. e... Pouco temos que decir. O a Casa no de, de, la Troia era unha... De... Una... Xa falamos, de, xa falamos do, do libro. Digo, fai, era unha residencia tempo. de, de estudiantes que había aquí, un poquinho máis abaixo. y bueno, el protagonista eh, madrileño, pero mandan aquí medio castigado porque un poco calavera, entonces mandan para aquí. y aquí Castigado, pues, o de, pero, o de pero pasar, paso, ya eh. acaba de convencer <ríe> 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 Siento, bueno, para que non bueno. coñeza ou non hai ou oh, tamén para os que salen es que coñecen que sí, coñecemos sabes, eu, a ver, eu coñecía a obra e leí no chegar tamén por eso gusta que, ver un que xa, xa o leímos e tal pero que, que bueno que sempre unha adaptación en formato de cómic eh, <laughs> está ben en castelán como a obra tamén obra en tamén, castelán, sí. pero bueno, unha aproximación e mira tamén eh os sí non, non teñen que ser solo para para adultos, tamén pode ser non, para vale para o público xovenil, para o público problema, en sí. Bueno, pois traemos outra vez La casa de la Troya, un dos libros máis vendidos no Verán, sí. eh, para que despois Aquí digan sí, que no Verán non no se claro, venden no libros, sé. pois La casa de la Troya, en adaptación ao cómic de Jaime Asensi. Ademais edito ao Consorcio de Santiago e eh, tamén Teo teófilo. Teó, teófilo Edicións. Non o perdan. <coughs>